Moi boas, María. Hoxe vamos de Hoxe imos en tren. En tren. Que che parece? Vale, Pareceme moi ben. <laughs> Mira, este libriño de hoxe titula Se chegadas, saídas ao antigo camiño de ferro Santiago de compostela Coruña, por Manuel Pazos Gómez. Eh, Manuel Pazos Gómez está encargado totalmente do Obradoiro da Historia, que é quem publica este libriño, e fala pois do que foi o antigo camiño de ferro, que foi inaugurado alá polo 1943. É unha publicación que parte de especificar os sitios polos que pasaba, fala un pouco deles, trae moitísima fotografía tanto antigo como Como actual, Como actual, é dicir, por exemplo, para poder comparar, Comparamos. mira, a estación de Compostela no 1943, pois ca ca estación de Compostela no 1919, xa non falamos agorada. O sea, xa, que agora sí que non podemos poñer aínda unha foto que cambie, non que ainda non Pero, está rematada. pois pues mira, a fachada no 43, a construción da estación, digamos que nos trae as dúas cousas, non? Os sitios por os que pasa actual, velho, bueno, un un pouco para coñecer ese esa chegada non do tren de, Podemos de Santiago a que, Coruña. Podemos decir que o tren foi moi importante en unha determinada época, hoxe, dices que o camiño entre Santiago e, e a, Coruña. Coruña Podo che decir que unha das liñas liñas máis transitadas, a, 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 sí. a liña que, co, que, que colle a Coruña Vigo, e que pasa que naturalmente por Santiago, entón este, este espazo entre Santiago e Coruña é moi transitado e ainda hoxe, que decir, ten moita, moita demanda e moita importancia. así que saber sectoras, la historia por dónde pasan claro, por cómo trae... pasan o qué o transita. E, e, como era, creo que bastante interesante. E como é, decir, trae moito pois, sobre Ademais, enxeñería, sobre arquitectura, no túneles, que, que, pontes, a verdade que... Por que pasa por aquí e non pasou por, por facendo o, o, o camiño máis corto. De todas formas, vou che dicir unha cousa, eu son de, de, dun, dunha vila que é unha vila ferroviaria, son de Monforta, así que pode me interesar moito. Ademais, tamén son filla de ferroviario, neta de ferroviario, Entonces, son filla de ferroviario, <laughs> É veciña de, de ferroviarios, vamos, que que unha moito tren e ademais gustame moito viaxar en tren. xa fai moito que non que non o fago e ademais ainda quedan tres, tres, trens históricos. Sí, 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 e digo, é... e vou xa decir unha cousa, de aquí a Coruña en tren non nos sí, leva moito que paseo, e aí sí, encima, sí. e despois temos moitas moitas rutas en tren maravillosas. e que ver ver a paisaxe, ver ese ese recorrido sentados no Eh, tranquilamente, 4, entendo, reposada sí. por unha ventanilla, merece a pena e digo, fagamos a, a Coruña, eh, Santiago a Coruña a Coruña a Santiago, uh -huh. pero tamén podemos facer Vila, eh, Santiago Vila García que tamén unha liña moi bonita e Ourense Monforte, que creo que é maravillosa, pois pues xa saben vamos en tren de Santiago a Coruña